vos a contar un pouco todo o material que eu levo a un rally. Aquí teño a bolsa dos recoñecementos, nela levo sempre un botiquín, un plumier con moitísimo material. Son algo repugnante cos portaminas, sempre ten que ser un portaminas do 0,9, de grosor 0,9, casi 1 milímetro, porque a mina é dun tamaño bastante ancho, co cal o trazo é amplio, e sempre ten que ser 2B, que eso significa o blando da mina. Ten que ser moi blanda para que escriba moi oscuro, dunha cor moi oscura, e que sea fácil de borrar. Uns guantes, por si pinchas entrenando ou necesitas calquera avería mecánica, unha linterna, por si hai que entrenar de noite, ou incluso tes unha avería no coche pola noite entrenando. Isto, bueno, foi un regalo, son como unhas pastillas de celulosa que se botan na agua e convírtense nunha toallita húmeda, que son moi cómodas. Unha lámpara que suelo utilizar para os recoñecementos nocturnos, cando hai algún tramo de noite. O meu cuaderno que uso para as notas. Vedes que é un pouco diferente a unha libreta normal. Gústame que sea de 21 centímetros de ancho, como un folio normal, pero non me gusta que sea de 30, suelo usalo, sempre os corto a 24,7. Se ti tes unha libreta de 30 ao collela, os botes dos coches suele flexar neste sentido moito, e esta, ao ser máis corta, flexa moito menos. E as follas que utilizo sempre son blancas, está claro, non me gustan rayadas nin cuadriculadas, e son de 90 gramos de espesor e mate. 90 gramos porque evitan que sean transparentes, o sea, que ves a nota da folla seguinte. E mate, ese é un truquillo para os tramos nocturnos. Cando ti vas co flexo, se a folla é brillo, non mate, reflexa a luz. Bueno, o día da carreira, antiguamente, eu levaba unha bolsa así moi grande, e levaba todo isto metido na bolsa. Entón, claro, a ningún copiloto creo que nos gusta separarnos das nosas notas. Entón, cando había un regrupamiento a mediodía de certo tempo, marchábamos ca nosa bolsa cargados para non separarnos dela, e todo isto era un lastre. Se isto todo, dame igual deixalo no coche, e o que único que quero levarme é isto para que vou cargar con todo. Entón dividín a miña bolsa das carreiras en dúas. Unha que deixo no coche, cas cousas que utilizo normalmente pero que non necesito sacar, que non teño medo a perdelas, e outra cas que sí, que non me separo nunca delas. Na que deixo no coche sempre levo un manómetro de presión, e despois aquí levo estes destornillados pequenos, son todos diferentes. E estes son, bueno, para os relajes das suspensións. Dependendo, este, por exemplo, para unha Reiger, porque é plano, este para unha STC, que é hexagonal, outra linterna frontal, esta suelo usalo para os tramos nocturnos, porque se falla o flexo, este sempre levo comigo, e incluso cando ti, por exemplo, nun tramo que empeza no medio do monte, que está moi oscuro, necesitas ver as presións do neumático, se non tes unha linterna imposible que vexas o manómetro, entonces é moi útil. E isto que vedes aquí, bueno, que vos pode chamar un poquinho a atención, isto aprendino a base de averías, entonces, bueno, este é un tapón dunha botella de agua, sin máis, non é nada, entón dices, cousa rara levar isto. Pois si, é que os R5s, no colector de admisión, levan un tapón de goma, que se perde bastante normalmente. Se ese tapón se cae, o R5 pasa a traballar el solo a 4500 voltas, non baixa nunca, entón ti chegas a unha curva que queres reducir, pero ele está a 4500 voltas e empúxate. Entón, con este simple tapón, poñendo este tapón no burato, que se lle cae ese tapón, pones unha abrida, e se ha solventado o problema. E isto é o que sí que levo comigo a todas partes. Aquí vos vou enseñar, bueno, un planning do equipo, que isto sí que donde teño todos os horarios de todos, consumos que vai facer o coche, teño os reglajes do coche de todos os anos que corrín con el, vou apuntando todos os reglajes, a miña libreta das notas, vedes que son curioso, que me gustan as notas moi grandes. Isto aprendino cando corrín no 306 Kit Car, pero é moi rígido, entón é todo o rato a saltos, e cando as notas son moi pequenas parecía que nin as vía. Isto sempre o levo. Este é unha parte do anuario, que todo copiloto debería lerse, o anuario do campeonato que vai a correr. Este, por exemplo, é da Federación Gallega. E isto é unha curiosidade que, a verdad que é super bonito. E deron cando corrín co R5 no Mundial. É un driver's book, bueno, un libro do piloto, vale? Este libro leva o piloto dentro do R5 e leva tamén, ten outro igual o ingeniero, do equipo que está na asistencia. Entón, cando eu teño un problema, chamo ao ingeniero, oye, o ingeniero dime, mira no seu libro e dime, pois mira, poste na página, por exemplo, na página 2, que vos fijades que é unha foto de todo o motor do R5, e dime, por exemplo, fíjate o número 26, vexo que indica aquí, pois é un tapón que está na admisión, pois que mira se está ese tapado, ese burato tapado, se falta o tapón ou se está tapado. Un temporizador, que isto non é nada, que solo pasa asistencias, por o tempo que dura a asistencia, e despois levo tamén un pequeno botiquín con, bueno, sabedes, cando empecé levaba o mínimo, unha libreta para escribir as notas e un lápiz. Seguramente este ano aprenda algo novo e po ano que ven terei algunha cousiña máis na miña bolsa.